los elementos necesarios para, pues, por lo menos tener algo sobre lo que discutir, sobre lo que avanzar, para que en efecto Panteón de Galicia, que se llamaba Panteón de Galicia, Panteón de Galegos Ilustres, se convierta en un de esos símbolos que ten, digamos, Galicia, ¿no? Un símbolo que debe figurar no Estatuto de Autonomía de Galicia, onde figura bandeiro, escudo e himno, e outro deses símbolos deberá ser o Panteón, porque, desde logo, o Panteón, como se di perfectamente, tanto na iniciativa, como decía a proposta de lei que traían aquí o Consello de Cultura Galega, pois, cumpre cunhas misións fundamentais, que a primeira delas é servir de depositario e custodio da memoria colectiva do povo galego, e que ten ademais tamén, por outra banda, serve de instrumento de recoñecemento e gratitude colectivo cara as persoas que son honradas nos mesmos por teren destacado polos seus méritos, e por outro lado a memoria destas persoas e do seu feito serve de estímulo ás xeracións presentes para tratar de emular e superar os logros dos seus devanceiros. Por tanto, a misión dese panteón que deberá figurar no Estatuto de Galicia, pues, lógicamente, non pode estar en mans da Igrexa, non pode estar en mans da Igrexa a nosa memoria colectiva, a nosa memoria, porque ese espazo, como xa se dixo, comezou sendo, no seu momento inicial, en 1890, sendo un espazo laico, un espazo de uso civil, un espazo de encontro, inda que lógicamente revestido da religiosidade dos momentos que tiña daquela, non? É dicir, pero desde logo o que é un evento patrimonial que reúne, que aglutina e que serve de espazo da memoria do povo galego, e polo tanto non debe estar lógicamente máis da Igrexa, que sabemos perfectamente levou a cabo diferentes procesos de intitulación usurpando espazos públicos de toda Galicia, e non podemos permitir que por riba usurpe se leve o que é patrimonio público de todos os galegos e galegas. Non entendemos por que daquela se justificaba a negativa de abstención no, tendo no horizonte esta proposta de lei, e que esta proposta de lei mesmo Núñez Feijóo manifestaba o 13 de marzo de 2012 o seu apoio. E nos preguntámonos que pasa aquí cando se di que se apoia, como se apoiaba a publicidade institucional que iba, e acontecería que chegaría unha lei e unha proposta de lei a este Parlamento, e non chegou de tal fei, de tal xeito que o propio Ramón Villares, o 5 de xaneiro de 2014, nunha entrevista de radio, deixaba mostra do que ele chamaba entre melancolía e tristeza, porque os informes consultivos do Consello de Cultura Galega non se tiveran en conta, e sobre todo manifestaba a súa tristeza pola parálise que sufría o informe e a proposta de lei sobre o Panteón de Galicia. Por tanto, nos pedimos que lle fagan caso polo menos os órganos cos que se dota o Goberno de Galicia, os órganos que posúe a cultura galega para defendela, e desde logo reclamamos que o uso dese espazo que é de todos e de todas sexa público, sexa laico e sexa civil, e que non estea en mans, lógicamente, das decisións sectarias e sempre censoras da Igrexa Católica. Nada máis e moitas gracias.